O Auditorio de Ribeira quedouse pequeno este pasado venres para acoller a entrega de premios ás persoas gañadoras da cuarta edición do Circuito de Carreiras Populares de Arousa Norte, 4 carreiras unha meta. O acto estivo conducido polo xornalista Terio Carrera e a actriz Isabel Risco. Eles foron os mestres de cerimonias, dando paso a cada un dos gañadores de cada categoría, dende a categoría sub-10 ás categorías absolutas, tanto masculinas como femininas. En total, máis de 70 premiados. Ademais dos alcaldes e representantes dos 4 concellos da comarca, no acto tamén tomou parte o presidente da Federación de Atletismo Isidoro Hornillos. Dende Arousa Norte destacaron a importancia de apostar e traballar no turismo deportivo, o tratarse na actualidade dunha práctica moi estendida, que xera ademais fluxos de persoas que viaxan para practicar a súa afección. Un aspecto este a ter en conta de cara a seguir promocionando esta comarca como destino turístico.